no día da entrega da medalla de ouro en homenaxe a Jesús Alonso Montero no Liceo de Ourense, do seu Ourense natal, 6/6/2023. Pensarán que vou xogar a ser modesto dicindo que eu non merezo este premio. Canta xente hai en Galicia e fora de Galicia, pero neste caso en Galicia, dado que este premio é máis ben a un traballador da cultura galega, que son eu, canta xente hai que sen dúbida desde hai moito tempo merece este loureiro, merece este premio e outros premios incluso maiores, pero as circunstancias son as que son e resulta que hoxe as leis da historia levaron as cousas da cultura por camiños de tal xeito que recaeu na miña persoa o galardón que hoxe nos convoca aquí. De emprego e soldo na súa condición de catedrático de Xeografía e Historia do Instituto que hoxe leva o seu nome. Eu vim da man de miña nai desde a aldea aquí a facer o ingreso do bacharelato. Para a pobre da miña nai, dicía, o Suso é a primeira vez que se presenta na cidade ante uns señores catedráticos que o van devorar. Eu teño que, primeiro o que fixo foi ofrecerme a Santa Rita, que é a abogada dos supositos. E logo falar co Emilio. O Emilio era porteiro da Escola de Magisterio, era de Sampaio de Benposela, a aldea de meu pai. E os porteiros poden falar con os profesores, etc. Entonces, diante de min, falou co Emilio e dixo: Emilio, non hai por aí algún profesor que lle bote unha mano ao Suso, porque o Suso ali, ante aqueles señores, que vai dicir? Entonces o Emilio contestou: ai, si estivese don Ramón. E por que non está? Dixo: está enfermo? Preguntou miña nai. Non está enfermo, pero está de viaxe. Non está de viaxe. Non só se debía decir Emilio o porteiro a miña nai que don Ramón estaba destituído por unha cousa política. O caso é que Santa Rita debeu de botar unha mano, don Ramón non. Pero canto sinto que non me examinara don Ramón, porque seguro que de examinarme houberame preguntado que regueiro pasa polas chabolas, o regueiro do Estado. E a partir de aí falaría el, non falaría eu. E eu, se cada, en vez de ter vocación literaria e filolóxica, houbera sido, no futuro, un profesor de xeografía. Todo o que podo prometer ao señor presidente, o equipo de goberno que decidiu hai varios días concederme este galardón, que creo que é o máximo loureiro que pode conceder unha institución cultural destas características, pois eu todo o que podo dicirlle é que, como son novo, aínda me quedan bastantes anos de vida, moitos anos de vida, quizás dentro de 30 ou de 40 ou de 50 mereza este premio.